A obra do futuro novo centro de saúde de Vilagarcía xa volve estar a pleno rendemento. O tren de temporais afectou o avance dos traballos que agora xa están a bo ritmo. A previsión mantense e as instalacións estarán funcionando no 2027. Que tal? Moi boa noite. Repasamos outras novas do día en titulares. A Mancomunidade do Salnés avanza na implantación dun sistema intelixente para controlar a rede de abastecemento de auga. Contribuirá a que resista as tensións que padece no verán polo turismo. A Xunta pon en marcha Impulso Mentor, un programa piloto para prever o abandono escolar do alumnado de etnia xitana. O BNG reclama a demolición da antiga fábrica de Adasa na Pobra, xunto coa eliminación dos vertidos. Suporía o último paso para a recuperación ambiental da Ribeiriña. O equipo J repite como rei do Entroido Pontevedrés. Por terceiro ano consecutivo, a súa proposta conquistou o xurado do concurso de Murgas. 300 participantes daránse cita na 11ª edición de Oscendo Barbanza. A proba de ultrafondo celebrarase o 20 e o 21 de xuño, con saída dende Noia. Estamos nas novas do día, comezamos. Localizados en vida un veciño de Noia que levaba desaparecido dende a pasada tarde do xoves. O corpo aparecía esta mañá no río Té, en Rianxo. Varias patrullas da Garda Civil, da Policía Local e Protección Civil participaban dende a pasada noite no operativo de busca nas inmediacións da área recreativa das Miráns, onde aparece estacionado o vehículo do desaparecido. Esta mañá sumáronse máis medios, incluído un helicóptero, ás tarefas de busca que concluíron co achado do cadáver. Avanzan a bo ritmo as obras do novo centro de saúde de Vilagarcía. Esta mañá recibiron a visita do conselleiro de Sanidade, a súa homóloga de Infraestructuras, o alcalde da vila e varios concelleiros da corporación. Os traballos xa están a pleno rendemento despois de que a sucesión de temporais afectara a súa planificación. As cousas está previsto que a infraestructura entre en funcionamento o vindeiro ano. Entre esta imaxe e esta outra, hai algo menos dun ano. En abril de 2025 poñíase a primeira pedra do futuro novo centro de saúde de Vilagarcía. Agora as obras avanzan a bo ritmo, recuperando o pulso despois da sucesión de temporais que afectaron a súa planificación. Un centro integral de saúde que ten unha calidade arquitectónica espectacular, como acabades de ver, con un diseño singular, un diseño que permitirá ese disfrute da cidadanía, ese ensamblaxe entre o porto e a cidade que tan ben leva Vilagarcía. En ese sentido é unha cidade que ten un potencial moi grande e que, por suposto, hai que explotalo. Dende a Xunta explican que o centro de saúde será unha realidade no 2027 e, segundo o conselleiro de Sanidade, a súa carteira de servizos será das mellores de Galicia. Estamos a falar de un novo centro de saúde moderno, un centro de saúde accesible, un centro de saúde sostible, verde, ¿no? Un centro de saúde amplio que sin ninguna vai estar a altura, ¿no?, das necesidades da sanidade do século XXI. Consultas para a medicina familiar e comunitaria, tanto médicos como enfermería, pediatría, fisioterapia, rehabilitación, farmacia, moitas cousas, nutricionista, higienista, odontólogo. Bueno, eu creo que a cartera de servicios deste futuro centro de saúde vai ser, sin ninguna dúbida, das mellores da nosa comunidade autónoma. Destacan no deseño as dúas grandes prazas que se crearán co novo centro de saúde. A principal de 1000 metros cadrados da Avenida da Mariña e será a entrada ao edificio. A outra de 500 ábrese cara a Elpidio Villaverde. Que vai a ser unha realidade o ano que ven e que estamos desexando pois velo dentro de moi pouquiño cheo de profesionais sanitarios e Vilagarcía contando con un centro de saúde moderno
Isto é unha opinión persoal, por suposto, tal, que estéticamente a mí me parece que vai a quedar moi ben e moi integrado dentro da cidade, con unha zona moi amplia, ese espacio que vai a dar unha sensación de amplitude. A nivel asistencial, o centro de saúde terá unha superficie construída de máis de 8.000 metros cadrados e contará con 6 áreas no seu interior: adultos, pediatría, fisioterapia, persoal e administración e punto de atención continuada, cada unha con consultas e servizos diferenciados. A Mancomunidade do Salnés bota man da digitalización para superar un dos retos máis importantes: optimizar o seu sistema de abastecemento de auga e planificalo para que resista as tensións que padece no verán polo impacto do turismo. Con este obxectivo porán en marcha un sistema para a xestión intelixente deste recurso que recollerá información a tempo real en 37 puntos da súa rede de abastecemento. Unha información que se procesará e que axudará a priorizar os investimentos. A intención é que estea en marcha xa neste mes de xuño. No 2025, máis de 900.000 turistas visitaron a comarca do Salnés nos meses de xuño, xullo e agosto. Un éxito que presenta un importante reto para a Mancomunidade: garantir o correcto funcionamento do sistema de abastecemento da auga. Debemos ter en conta que a rede de auga do Salnés é unha rede de finales dos anos 80. E ademais que inicialmente foi planificada, tanto a planta como a propia rede, para suministrar a 3 concellos. Hoxe en día suministra íntegramente, ou casi íntegramente, a 8 dos 9. De un proxecto moi importante para esta comarca, un proxecto que creo que vamos a dar un paso máis, creo que é necesario. Pues, temos turistas, pero non somos capaces de ter esos servicios, a verdade é que é complexo, non? A súa aposta pasa por poñer en marcha unha plataforma intelixente de xestión da auga. Para elo establecerán 37 puntos de control ao longo da rede, recollendo información a tempo real e centralizando a recepción destes datos. É un proxecto estratégico. Empezamos por aí, a nos gusta planificar a longo plazo e este proxecto nos vai a permitir algo que a toda agora non podíamos, que é ter datos en tempo real de cal é a situación da auga en 37 puntos distintos da nosa rede. Estamos falando dunha rede de máis de 100 kilómetros. Estes puntos ofrecerán información sobre o funcionamento e permitirán detectar anomalías, como por exemplo a perda de presión nos meses de máis consumo ou as posibles fugas que se produzan na rede, algo que facilitará a toma de decisións coordinadas e planificadas. Cando sobra o recurso, non estamos tan afectados, cada un pode traballar según as súas demandas e con total liberdade. Pero a realidade é que nos meses de verán non vai poder ser así, porque a demanda de auga é tan elevada que vamos a ter que coordinar todo o proceso de enchido dos depósitos de cola. E iso só podemos facer con un sistema de intelixencia. Con toda esta información, a Mancomunidade poderá tamén planificar os investimentos. A intención é que estea operativo xa no mes de xuño. Esas lecturas intelixentes para poder, como dicía antes, sacar as propias conclusións e, sobre todo, que é o máis importante en materia de auga, é poder planificar a medio e longo plazo e priorizar as actuacións e inversións, porque as necesidades somos conscientes de que poden ser moitas, pero os recursos son os que son e, polo tanto, hai que saberlos aproveitar. O sistema está englobado no módulo intelixente da auga na xestión turística do territorio, que conta cunha achega de 410.000 euros, cun custo cero para os concellos. Esta contía está incluída no orzamento de case 1,2 millóns de euros que conseguiu a Mancomunidade polo proxecto do destino turístico intelixente Salnés. Polémica no pleno de Boiro tras un malentendido na votación dunha emenda relativa ao servizo de axuda no fogar. Os concelleiros do Partido Popular solicitaron corrixir o sentido do seu voto. Ante a negativa, acabaron abandonando a sesión. O pleno ordinario de Boiro celebrado a pasada tarde transcorría con normalidade ata o debate do terceiro punto, unha moción relativa ao financiamento do servizo de axuda no fogar. Un malentendido na votación da emenda presentada por un edil de Boiro Novo motivou a abstención do PP, o entender que se estaba a votar tan só a emenda e non a proposta dos socialistas. Durante o debate do punto, os diferentes partidos políticos mostramos a nosa opinión respecto á emenda e respecto o punto en sí da orden do día presentado polo PSOE. O sea, diferenciábamos por un lado a emenda que iba a presentar o compañeiro Xurxo cos puntos
que defendía o Partido Socialista. Non só nós, sino tamén o Bloque, pois argumentaba que iba a facer unha votación distinta nesa emenda e unha votación diferente, pois, despois na moción conxunta, non? Durante ese debate, onde nos mostramos esa diferencia de votación que íbamos a mostrar, nadie nos corrixeu, nos dixo que unha vez votada a emenda, se era positiva, pois iba a aprobar todo ese punto por completo, non? Ao decatarse do erro, solicitaron a repetición da votación, posto que xa manifestarán a súa oposición, pero lle foi denegada. Podemos votar outra vez? Non pode votar outra vez. Bueno, pues nada. Ben. Artículo 41 do Reglamento Orgánico Municipal. Cando existan enmendas, someterás a votación en primeiro lugar as enmendas e, por último, as propostas ou ditames. Se o resultado dunha votación é positivo, non haberá máis debate nin votación sobre o mesmo obxecto concreto de votación. Isto que significa? Que se a emenda se aproba, non se somete a votación o punto inicial. Por que? Non ten sentido aprobar unha cousa e contraria. Tras esta situación que cualifican de insólita, os edís decidiron marchar e abandonar o pleno, acusando o goberno local de escasa vontade de diálogo e cortesía, o negarse a subsanar un erro que nin sequera cambiaría o resultado da votación, xa que a moción se iría igualmente adiante. Quedaba manifesto o malentendido que se había producido e que queríamos corrixir o noso voto, tanto nós como outros partidos, como é o caso do Bloque. E negóusenos esa posibilidade. Nós creemos que por cortesía política deberíase haber repetido esa votación, non se considerou así, e a nosa maneira de protestar pois, foi levantarnos do pleno e abandonar o pleno, porque creíamos que debía haber un poquinho de cortesía profesional, porque xa non era a primeira vez que pasaba, e que nunca hubo problema entre nós, porque consideramos que o pleno é soberano. Por outra banda, o Concello, a través da área de Política Social, informou tamén da licitación da construción dunha vivenda modular de emerxencia social por un importe de preto dos 40.000 euros. Estará financiada pola Deputación da Coruña a través do Plan de Obras e Servizos para Gastos Sociais Extraordinarios. Segundo informaron fontes municipais, será unha vivenda desmontable de pequeno tamaño que se instalará nunha parcela municipal en Espiñeira. Trátase dun inmoble que virá a prestar servizo de aloxamento puntual a unha persoa ou familia durante un período breve de tempo, ofrecendo unha alternativa habitacional de xeito temporal en situacións excepcionais de urxencia ou emerxencia de carácter social. A Deputación de Pontevedra realizará obras de conservación no Palacete das Mendoza, en Pontevedra. O mítico edificio da Avenida de Santa María e actual sede central de Turismo Rías Baixas será obxecto de diferentes traballos orzamentados en 370.000 euros. A actuación dirixirase a resolver as patoloxías existentes e evitar un maior deterioro na súa fachada exterior e nos espazos interiores. O obxectivo é resolver esas patoloxías existentes, minimizar e evitar un maior deterioro na fachada exterior e interior, ademais de mellorar as condicións de salubridade e habitabilidade e intervir no peche perimetral da parcela. O turismo só ten sentido sin medra da man do respeto e da conservación do que nos fai únicos. Por iso é importante que garantamos que o noso patrimonio histórico siga sendo un motor de desenvolvemento, identidade e futuro. A Xunta de Galicia pon en marcha un programa piloto para prever o abandono escolar do alumnado de etnia xitana. Chámase Impulso Mentor e hoxe mesmo abriuse o prazo para que os centros soliciten adherirse. Permanecerá aberto ata o 13 de marzo. Nesta convocatoria poderá seleccionarse ata un máximo de 10 colexios e institutos de xeito inicial. Está dirixida ao alumnado de quinto e sexto de educación primaria, así como da ESO. Con esta actividade que se presentou esta mañá no Colexio das Viñas de Poio, busca
buscase reforzar a motivación, o interese e o compromiso do alumnado. Para iso, os centros participantes deberán realizar unha actividade de mentoría individualizada e poderán engadir sesións grupais e de reforzo das competencias clave. No caso da mentoría, os propios centros seleccionarán os estudantes para formar parte dun proceso de asesoramento e acompañamento desenvolvido por persoas referentes xitanas ou que traballen con este colectivo. Ademais, participarán en mentorías individuais e charlas grupais de 50 minutos impartidas por profesionais con experiencia en cultura xitana para dar a coñecer as súas tradicións, valores e patrimonio cultural. Eu pedín tamén uns datos e me dicían que aproximadamente hai sobre 3.000 nenos e nenas de etnia xitana no sistema educativo, con as porcentaxes cativas pois de proxectarse pois no bacharelato ou na universidade como se fixo aquí. Tedes un enorme mérito, porque tedes tamén a responsabilidade de marcar camiño e de demostrar co vosso exemplo que se pode ter pois uns estudios, se pode ter pois unha vida absolutamente integrada e absolutamente unha vida de futuro. O programa Impulso Mentor representa para nós un paso máis nun camiño que xa estamos a percorrer e que será un impulso decisivo para favorecer o éxito educativo do alumnado xitano e, polo tanto, de mellora para toda a comunidade educativa. Falamos de previr absentismo, reducir desigualdades, potenciar habilidades persoais e de fomentar capacidades e logros académicos, pero tamén de algo esencial, de equidade e de inclusión educativa. Estou convencida de que este programa será unha ferramenta clave para seguir avanzando cara a ese obxectivo compartido, que é, sin lugar a dúbida, lograr que o éxito educativo chegue a todo o alumnado, indistintamente de onde procedas e dos soños que teñas. Porque sí que é certo que, a pesar de que se deron grandes avances, aínda seguimos falando de que 2 de cada 3 nenos e nenas xitanas deixan a escolarización obrigatoria sin obter o título da ESO e que só o 0,8 dos mozos e mozas xitanas acaba titulando na universidade. Entón, por iso nos parece tan importante dotar de ferramentas, de programas como este Impulso Mentor a todos aqueles centros educativos, a todas as familias e, sobre todo, a vos, a todos os nenos e nenas. Vosotros sois los primeros que tenéis que verbalizar que queréis estudiar, porque la gente os va a apoyar. La gente que quiera os va a apoyar y todo aquí en este CEIB os va a apoyar para que sigáis estudiando, para que sigáis vuestros estudios, para que podáis hacer lo que vosotros queráis. Porque al final es muy importante tener en cuenta y sobre todo decir a la gente que vosotros podéis estudiar y queréis estudiar. Y luego que esas personas os escuchen y os ayuden a ello. Y vais a tener personas. También con este nuevo proyecto, con el mentoring, vais a tener un apoyo extra de personas gitanas que os van a guiar en ese sentido. Y para que veáis qué es lo que podéis hacer y cómo tenéis que hacerlo, y os van a apoyar en todo lo que queráis. O BNG do Barbanza volve reclamar a recuperación ambiental da zona da Ribeiriña na Pobra, que leve aparellada a demolición da antiga fábrica de Adasa. Os nacionalistas piden tamén a eliminación definitiva dos vertidos contaminantes que a día de hoxe seguen a producirse na ría. A través dunha iniciativa parlamentaria, o BNG da Barbanza volve a reclamar a recuperación ambiental da zona da Ribeiriña, coa retirada da antiga nave de Adasa ali emprazada, culminando así dunha vez a actuación de rexeneración realizada pola demarcación de costas. Por esta razón, os nacionalistas instan á Xunta, xa con competencias no litoral dende o ano 2023, a que acometa dunha vez a compra das instalacións abandonadas e que se atopan moi deterioradas, para derrubalas e seguir co proxecto de recuperación ambiental integral da zona. Unha reclamación que os nacionalistas xa lle fixeran ao goberno da Xunta en novembro pasado, a través dunha emenda por un importe de 1,2 millóns de euros aos orzamentos deste ano e que non foi tida en conta. E agora volvemos outra vez a decirle á Xunta: oiga, vostede ten competencias sobre o litoral, vostede ten os recursos económicos, o Concello é unha administración que non pode soportar máis competencias que non son propias. Polo tanto, fágase cargo deste edificio, merque este edificio, sanee a zona, derrube o edificio e continúe a recuperación que xa se iniciou dende hai anos para rexenerar definitivamente toda esta zona. Por outra banda, o BNG tamén lle exixe ao Goberno Central unha solución definitiva para os vertidos na Ribeiriña,
ao ser esta administración a responsable a través de costas dos traballos de rexeneración realizados e que a día de hoxe aínda non foron resoltos. Que si Costas do Estado foi o responsável desa obra, de toda a obra de recuperación, e os vertidos efectivamente se están filtrando desa obra que se fixo, é Costas do Estado quen ten que levar a cabo de xeito breve, de xeito rápido, ten que levar a cabo a erradicación desos vertidos e ten que buscar unha solución definitiva. Non podemos alongar unha situación de verqueduras á ría. O Comité de Empresa de FCC no Complexo Medioambiental Serra do Barbanza demanda o mantemento dos postos de traballo despois de que os concellos da mancomunidade se aderisen ao modelo de Sogama. Trátase dun cadro de persoal principalmente feminizado nunha comarca con escasas posibilidades de recolocación no sector industrial ou servizos análogos. Dende o sindicato UGT destacaron a resposta unitaria do Comité de Empresa ante a inquedanza polo futuro do emprego. Reclaman a todos os axentes implicados, tanto empresa como mancomunidade e a propia Consellería de Medio Ambiente, a procura de alternativas que garantan os postos de traballo do persoal afectado. Tempo para publicidade, de seguido regresamos. A Deputación da Coruña vende licitar as obras de mellorado firme da estrada DP 6202 que vai de Outes ata a C400 por Valadares. O proxecto, unha bella demanda da veciñanza e o goberno local, conta cun orzamento de preto dos 530.000 euros. A Deputación da Coruña executará a mellora do firme da estrada da súa titularidade, a DP 6202, que vai dende Outes a C400 polo núcleo de Valadares. A actuación que se realizará nos primeiros 4 kilómetros deste vial conta cun orzamento de licitación de preto dos 530.000 euros. Ademais da reparación do firme, a obra incluirá tamén a limpeza das beiravías e a roza das marxes, así como a reposición das marcas viarias e a instalación de nova sinalización vertical e das barandas de protección naqueles tramos nos que fora necesario. Dende o Executivo outense valoraron moi positivamente esta actuación, unha bella reclamación do Concello, que recollía tamén as propias demandas da veciñanza e que virá a mellorar a seguridade viaria na estrada, tanto para o tránsito de vehículos como tamén para os peóns. O pavimento estaba en moi malas condicións, empeza a romper xa por diferentes puntos, mesmo, bueno, estábase vendo que estaba vendo certos sinistros nesa estrada e, bueno, posiblemente algúns deles podían ser polo mal estado da mesma, entonces, bueno, eu creo que ante a seguridade viaria ninguna administración pode quedar quieta e, bueno, como xa digo, agradecemos encarecidamente á Diputación da Coruña que, bueno, que atenda esta demanda tan necesaria no noso Concello. Está claro que hai que ter, bueno, boas relacións con todas as institucións para que trasladarlle, bueno, estas necesidades que temos no noso Concello, non? A partir de aí, bueno, pois os resultados empezan a vir, están empezándose a atender todas esas necesidades que como xa digo, non, que dependen algunhas veces de outras administracións, neste caso vai ser a Diputación, sabemos que é unha inversión importante, tamén de máis de medio millón de euros e, polo tanto, estamos moi contentos desta nova noticia tamén. A Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático, a través de Augas de Galicia, está a levar a cabo estes días actuacións de conservación e mantemento fluvial en varios ríos de Porto do Son, como é o caso do Ornanda, o Sandián, o de Quintáns ou o de Sieira, entre outros. As tarefas teñen como principal finalidade a limpeza das canles e a retirada de árbores caídas e a vexetación para evitar atoamentos. Tamén se procederá á eliminación das especies exóticas invasoras. Augas de Galicia desenvolve estas accións no marco do programa de mantemento, conservación e mellora do dominio público hidráulico das bacías de Galicia Costa e nas zonas de acceso e protección. Neste caso, trátase demais do mantemento de zonas catalogadas como de alto risco potencial significativo de inundación naquelas áreas nas que a Xunta ten competencias, fora das tramas urbanas fluviais, que son de responsabilidade municipal.
O Auditorio de Vilagarcía acolleu esta mañá a cuarta edición do Infórmate, a xornada técnica sobre formación e futuro laboral organizada polo Concello. Unha iniciativa que ten como obxectivo orientar o alumnado e ao tempo facilitarlle a elección do seu itinerario académico e profesional. Nesta edición participaron 20 centros e organismos públicos e privados, tanto de Galicia como do resto de España. Unha oferta que se estruturou en 3 grandes espazos temáticos: exposición e divulgación de titulacións, demostracións e workshops e relatorios e coloquios. A actividade estivo dirixida ao alumnado de cuarto da ESO, bacharelato e ciclos formativos que se imparten en diferentes centros educativos de Vilagarcía. Ribeira presentou esta mañá as actividades organizadas para conmemorar o Día de Rosalía de Castro. A programación desenvolverase ao longo de toda a semana, aínda que o acto central terá lugar o vindeiro luns, coincidindo coa data de nacemento da escritora padronesa cunha plantación dunha roseira nos arredores da Casa da Xuventude. Ese mesmo día, en colaboración coa hostalería local, ofrecerase tamén de balde o caldo de gloria. O Concello de Ribeira programou unha semana de actividades para conmemorar o Día de Rosalía de Castro, o vindeiro luns 23 de febreiro, coincidindo coa data de nacemento da autora padronesa. Ese día terá lugar na Casa da Xuventude o acto central, coa plantación dunha roseira. Os actos comenzarían o día 23 de febreiro, que sería o luns, onde faremos unha plantación en homenaxe a Rosalía. Faremos unha plantación dunha roseira nos arredores da Casa da Xuventude. Ese mesmo día, tamén, coa colaboración da hostelería de Ribeira, faremos o caldo de gloria, que hai varios bares de Ribeira que se suman a esta iniciativa e que darán gratuitamente o caldo de gloria, así a todas as persoas que queiran chegar ali. Hai uns que o farán o domingo e hai outros que o farán o luns. Os actos terán continuidade ao longo de toda a semana cunha lectura pública de versos de Rosalía o xoves 26 no Centro Cultural Lustres Rivas, que estará aberto a toda a veciñanza que queira participar, así como tamén un concerto de Uxía Xenlle no Auditorio Municipal, que presentará o espectáculo Rosalía Pequeniña. No Auditorio Municipal con Uxía Xenlle, que é verdade que é unha sorte, un placer poder ter a Uxía con nós ese día. Xa nos coles levan todo o mes practicando as cancións para cantar ali con Uxía. Vai subir tamén algunha profesora a cantar con Uxía Xenlle. Bueno, vai ser unha mañá de moita alegría, moito disfrutar. O sábado 28 tamén no Lustres Rivas terá lugar a actuación de Xanela do Maxín coa obra Dende Rosalía para nenos de 3 a 12 anos e familias. Durante todo o mes poderá visitarse tamén na Biblioteca Municipal unha exposición bibliográfica sobre a poeta do Sar. En Vilagarcía, a Zona Aberta fixo entrega hoxe do premio da súa última campaña, o sorteo de San Valentín. Claudia Suárez foi a agraciada que se fixo co premio desta campaña impulsada polo colectivo de comerciantes e hostaleiros da cidade. Grazas a este sorteo poderá desfrutar dunha cea romántica para 2 persoas en calquera establecemento hostaleiro asociado á entidade. A entrega realizouse en Preto para a farmacia local, no que a gañadora realizou a compra que lleva leu o ticket triunfador. O equipo Jarre indiscutible do Entroido Pontevedrés. Por terceiro ano consecutivo o grupo corouse como vencedor na 34ª edición do certame de murgas da cidade. O seu espectáculo, cun grupo de viúvas con moito ánimo representando un velorio diante da mítica discoteca La Luna, fixo pleno entre o xurado. Acadaron 70 puntos, a máxima cualificación posible. O segundo posto foi para Baldo Lérez, que conseguiu 65 puntos, seguidos da tropa de Moncha a Caralla, a Murga do Naveiro e Janas de Leria. Se quedaron con ganas de máis murgas, esta noite poden ver a segunda semifinal aquí en Canal Rías Baixas a partir das 10:30. Xa mañá poderán seguir a final do certame á mesma hora.
300 participantes daránse cita na 11ª edición dos 100 do Barbanza, unha das probas de ultrafondo máis exixentes de Galicia. Disputarase entre o 20 e o 21 de xuño cun percorrido de 100 km a través de 7 concellos das comarcas do Barbanza e Muros Noia. O Casino de Noia acolleu a presentación dos 100 do Barbanza, que chega este ano á súa 11ª edición. Trátase dunha cita moi exixente a nivel deportivo que porá a proba a capacidade de superación dos participantes, que deberán completar os 100 km en 24 horas. O 100 do Barbanza é a proba reina, a proba máis importante, porque nós facemos probas de 25, de 50, pero esta é a única proba que temos de 100, é a proba máis importante, emblemática. E esta baixo o amparo de a Liga Galega, da Federación Galega de Montaña. Nos estamos en colaboración en o que podamos, en o que queiran, o que necesiten, e tamén damos cobertura institucional a esta proba desde este punto de vista. O itinerario destaca pola súa beleza natural, recalando en puntos senlleiros dos 7 concellos polos que transcorre o percorrido. Vai partir de Noia, xa por segunda vez, é a 11ª edición. Bueno, nun principio, vamos a intentar seguir mantendo o mesmo estándar de calidad da proba. Intentaremos buscar camiños máis senxebres, máis de monte. En outro, se podemos, iremos polo litoral tamén para que a xente poda ver as playas, poda ver os concellos máis, donde a zona máis turística da zona, porque é unha proba que ven xente de moitos sitios de España. O que queremos é a parte que veña a disfrutar do deporte, que podan traer a familia, que podan disfrutar do noso pobo. Ademais son unhas fechas que xa é casi entrando, xa é no verán. Pois nos pueblos xa hai festas en algúns pueblos, xa é época de playa. A parte de facer unha prova deportiva, o que queremos é que a xente disfrute da nosa zona, que a conoza, que yo diga máis xente. Incluirá 10 puntos de habituallamento, incluída a cea e o xantar final a base de mexillón de Galicia, empanada de xoubas de Rianxo, polvo, navallas e tenreira. Abarca todo o territorio, puntos de referencia, como indicaba, que creo que é unha maneira, aparte de transmitir toda a nosa riqueza natural e paisaxística, entonces eso para nós, políticamente falando, tamén é moi importante. E outros aspectos como poden ser incluso a nivel de gastronomía, porque creo que incluso nos habituallamentos e nas cenas promocionades os produtos que son aquí, non? Entón, sinceramente, eu creo que isto é perfecto. As inscripcións xa se poden realizar a través da web itrekkers.org, aínda que se agarda unha participación similar á das pasadas edicións, limitada a 300 inscritos. A nova directiva agarda ampliar cada vez máis o número de persoas que se animen a competir nos 100 do Barbanza. A Deputación de Pontevedra acolleu hoxe a presentación da nova tempada do Grupo Deportivo Supermercados Freud, un acto que, ademais de dar a coñecer os integrantes do emblemático conxunto ciclista para a vindeira tempada, tamén serviu para render unha emotiva homenaxe a Máximo Sánchez, un amante do ciclismo e propietario de Pomasa, unha das empresas patrocinadoras do club polo seu recente pasamento. Ademais, durante a presentación tamén houbo tempo para o recoñecemento aos patrocinadores do equipo e a lendas do ciclismo da provincia, como Álvaro Pino e Óscar Pereiro, así como para a proxección de diferentes vídeos sobre a traxectoria da escuadra pontevedresa ou a entrega de agasallos aos estudantes do Colexio San José que asistiron á presentación. E digo da provincia do deporte, e aí é onde abro en mayúsculas o clave que foi equipos como o Supermercados Freud, donde durante case 40 anos foron unha referencia, van a seguir sendo do ciclismo non só galego, sino a nivel nacional, que levaron o nome das Rías Baixas de Pontevedra por todo o mundo, que están esos logros que a título individual, pero isto si hai un gañador, isto é un éxito colectivo por todo o mundo, e do que nos sentimos tremendamente orgullosos. Ata aquí chegou o noso repaso da actualidade. As novas do día volve o luns ás 9:30 da noite. Que pasen unha feliz fin de semana.